O veciño de Cea, en Vilagarcía, que permaneceu atrincheirado nunha vivenda desa parroquia dende a tarde do pasado domingo, quedou en liberdade provisional e sen fianza. O varón de 44 anos está sendo investigado por delitos de ameaza, resistencia á autoridade e malos tratos no ámbito familiar por unha suposta agresión ao seu fillo menor de idade denunciada pola súa exparella. Hoxe puxose fin a unha situación insólita despois de 36 horas atrincheirado na súa vivenda cunha escopeta tras unha pelexa familiar. Esta mañá entregábase á Policía Nacional ás 9:30, tal e como acordara co seu abogado e as forzas da orde onte á noite. Saiu da vivenda, montouse no coche do letrado e, escoltado por dúas patrullas, dirixiuse á comisaría da Policía en Vilagarcía. Logo de prestar declaración perante o xuíz ao longo desta xornada, a través de videoconferencia, o maxistrado tamén lle impuxo a suspensión do réxime de visita respecto ao seu fillo, así como a prohibición de aproximarse a menos de 50 metros do seu fillo e dos seus pais e de comunicarse con calquera deles. O home, que ten antecedentes, atrincheirouse o domingo despois de recibir unha notificación policial tras ser denunciado pola súa exparella por un altercado co seu fillo que fuxiu da vivenda do seu pai a dos seus avós situada no andar inferior da casa. Durante a xornada donte achegáronse ata domicilio efectivos dos grupos operativos especiais de seguridade da Policía Nacional, así como patrullas e un negociador.